Entre dúas terras. Moi boas a todas e a todos. Mackenzie acaba de abrir unha lata de algo xusto exactamente no momento no que eu dixen moi boas. O sea, Pero por que teño que ser eu, vístesme? foi unha sincronización acojonante, pero claro, como el non se escoita cando ten o micro. Ai, Dios mío. En fin, isto é Entre dúas terras. E que que programa é este? Que número é este, sabes? O 13. Ah, claro, da mala suerte, por eso foi así. O 13. No, si, suerte maravillosa. Bueno, entón, hoxe. Ai, hostia, perdón que non che presentei, joder, por amor Non de presento, Dios. xa me conoces. Estamos... No. Eu son Carlos Cernadas e hoxe me acompaña, como sempre, o inimitable, o inigualable, o halcón peregrino, o elfo de Barbanza. o non sei, o rei de Rohan, o ayatolá de Galicia, Mackenzie Rodríguez. Que tal? Hola, ben. Algo triste porque jodín o inicio do podcast, pero tens que perdonar. No, foi un efecto de son. Un efecto de son, eso sempre queda ben. Se eu tiña antes no WhatsApp unha cosa que sonaba algo parecido. Sí. Sí. Bueno, Que tal, Carlos? vale. Bueno, pois por aquí andamos. Hoxe traioche unha cousa que non teño ni puñetera idea se vai gustar ou non. Vouche dicir que collo isto é un risco. Un risco porque explícoche. Hoxe quero falar de como ganar pasta na industria musical. Como músico. Ou as súas variantes. Por qué? Entonces, claro, ahora o reto vai ser que isto teña gracia. Pero, claro, que non se quede moi aburrido. Vamos a ver o que facemos. Pero eu o que pasa é que o que me parece que pode ser interesante porque eu creo que hai moita xente que non sabe como se gana a vida un músico de verdade, non? Claro, o sea, na música unha cousa é ver os grandes artistas e as millonadas que les ganan e tal, que tamén creo que é interesante ver de onde veñen esas millonadas, e outra cousa é tamén os músicos de a pé. Porque, bueno, o sea, eu creo que na industria da música o capitalismo é aínda máis brutal, o sea, hai unhas diferencias aínda máis grandes, na miña opinión, pero igual equivoco. Entón, non sei, igual hai cousas das que vamos a comentar que son moi obvias, igual hai outras que non son tan obvias. E bueno, igual tamén estaba ben que despois nos comentarios tamén a xente puxera se teñen ideas de como ganarse el pan como músico. Porque claro, a historia é que hai como moitas maneiras de recibir diñeiro, pero ningunha é a polla. Sabes, non hai ningunha que digas, "Uah, que tal?". Entonces, non sei, ocurríseme como para, bueno, non sei, como un debate, un pouco para sensibilizar a xente. Bueno, non, tampouco sensibilizar no rollo de, pobres músicos, que penita me das. Pero bueno, tamén, oye, para que tamén se vexe un pouco, oye, de onde sale a pasta aquí, non? Entonces, primeiro, vamos a falar de Taylor Swift. Vamos a empezar falando de Taylor Swift. Ti que opinas de Taylor Swift? Diva do pop, pero non me gusta. Diva do pop, pero non me gusta. Vale, eu creo que moita xente dirá eso, pero digo, quero empezar falando dela porque ahora mismo esta muchacha é a reina da música comercial. O seu, non sei se sabes isto, o seu tour, que é o Eras Tour, sabes? Que sí. Creo que bueno,
hoxe estamos grabando este podcast, claro, isto cando se publique está o mellor desfasado, pero esta semana estuvo en Madrid tocando, Sí. me parece, non? Sí, non sei. Vale. Ela, o sea, o seu tour xa é o que máis se ingresou da historia da música. Xa superou o billón. Billón. E din que a finales deste ano vai chegar aos 2 billóns. Billóns, non millóns, billóns. E despois en merchandising e tal, xa fai tempo que xa superou os 200 millóns e despois, bueno, aparte que xa sabes que era Bad Bunny o máis streameado en Spotify, non? Sí. Durante 3 anos seguidos, ahora é ela. Desde 2023, según Spotify, ela é a artista con máis streamings do mundo. Eu non coñezo moito dela, pero o que coñezo non me... O sea, podemos escoitar algo ahora. Sí. Tamén para a xente que non sabe, porque además eu creo que tamén hai que opinar antes de criticar a alguén. Claro, aquí tamén podemos falar de que a mí sempre me parece moi interesante o de falar, oye, o éxito comercial e o éxito o éxito comercial e a calidad musical van parexas. Ti que dis? Que non. Home, Eso xa falamos en anteriores podcasts, eu creo que non ten nada que ver o éxito nin o sea, ca calidad, nada. como un pouco, supoño que en todo, casi todos os campos da vida. Cantos músicos da hostia estarán vivindo de cousas que non son a música porque non triunfan? Estou de acordo. Pois, Creo que, entón, por exemplo, unha persona como Taylor Swift, poñendo o caso, falo en breve, é un conxunto de cousas, pois ten presencia, mellor, pois, é que non sei nin se compón as súas propias cancións siquiera, pero ao mellor é un produto que xa queren vender así. Non falo, xa digo, non sei se ela é así, pero existen personas así que son produtos que xa saben o que vai triunfar, vamos a facer isto, vamos poñer tal, estes ritmos que sempre funcionan, vamos gastar un montón en publicidade para que salen en todos lados e a xente se farte con un estribillo pejadizo e tal. Entonces, eso máis ben é marketing, o caso que estou dando eu, pero pois hai moitas máis cousas que poden definir un éxito, sabes? Un éxito de alguén. Correcto. Eu quero, mira, dixeches unha cousa que é moi común dicilo, o de cando un artista é un produto, ¿no? E tal. E creo que a veces eso sona un pouco equívoco, porque a xente se imagina, Taylor Swift é un produto, entón é como unha marioneta. No. Que a xente que non se equivoque. No, claro, cando chegas aí mandas ti. Taylor Swift sabe, o sea, Taylor Swift decide e sabe o que fai, e de feito, claro, o sea, non é tan fácil como decir, sí, é un produto, hai unos genios aí economistas que saben exactamente o que consume a peña. No. Aí hai moitas cousas. Esta muchacha, isto é unha cousa que me enterei fai pouco. Tuvo tamén houbera un lío aí relacionado cos dereitos de autor do seu primer disco, que a súa discográfica, non me acordo exactamente como era a noticia, o sea que perdón pola imprecisión, pero isto non o teño visto moito. Ela regravou os seus... É que creo que foi máis de un disco que regravou para poder... O sea, tú fíjate a estrategia. Ela fixera uns discos, ou un disco, imagínate, o primer disco. Tiña un contrato ca compañía discográfica. A compañía discográfica se papaba os royalties, ¿no? A maior parte. Entonces, despois ela o que fixo foi non me os das, porque ademais tamén a compañía discográfica fixo non sei que tonterías sin pedirlle permiso a ela, que deberían haberlo feito, non sei que. Entón ela regravou ese disco ou eses discos, e ora esas cancións regravadas teñen máis éxito que as anteriores. Entón están como as anteriores, están como desfasadas. Fixo que as anteriores estuveran desfasadas, e entón a xente escoita as novas delas. Entón as discográficas se come 4 mocos, sabes? Xa. E entonces, e iso é ela, sabes? O sea, unha tipa tonta non é, que nadie se equivoque. E
E que sea un produto, a ver, ela se está aí, quere. Ela é unha tipa que empezou facendo folk country. E agora é unha artista de pop. Cambiou de xénero. Que, bueno, tampouco é tan raro irse do country ao pop así comercial, pero bueno, a mí o que me sorprende, bueno, me sorprende e non me sorprende, non sei, é que as cancións, non sei ti, as cancións que teño escoitado son como infantiles, ou Sí, como moi Happy Flower. adolescentes. Sí, como moi infantiles ou como moi adolescentes, sabes? Non é, por exemplo, como o pop que facía Michael Jackson, ¿no? Por exemplo, que bueno, non sei, chamémolo máis adulto, bueno, non sei, pero claro, a Taylor Swift vai na ver xente de 50 anos ou de 40, sabes? Entonces, sí, sí, créeme que sí. O sea, además a ver, ti para vender o que está vendendo ela, non podes ter solo quinceañeras. É imposible. O sea, o sea, claro, é que, a ver, estamos falando de que é a artista ahora mismo que máis pasta genera en concertos e en streamings. Así, entonces eso non son solo quinceañeras. Entonces, bueno, eso, Taylor Swift. A tipa que máis pasta gana ahora tal, por eso a comento ahora de primeiro. E ahora o que menos pasta gana, eu. Entonces, vamos falar entonces dos diferentes tipos de bueno, pues de fuentes, de fontes de ingresos para un músico. Dime tías que se te ocurran. A ver si hai alguna que se te escapa. Pero en plan, por exemplo, os directos. Claro, por exemplo, Os directos, os discos, os ingresos por Spotify, Vale, vamos, o sea, por directos. Estamos falando de concertos. Vale, si estamos falando de concertos, básicamente, hasta onde eu chego, hai dúas opcións. Unha que che contrate un festival, verdad? Que eso é, pagamos che tal por tocar aí, pum. E outra é que ti vendas entradas. ¿No? O sea, ti vas, tocas con outra xente, ou ti alquilas un local, ou o que sea, e cobras entradas. E aí, pues, dependendo dos seguidores, o que sea, pues ganas de eso, vale? Claro, eso en teoría, a día de hoxe, ten que ser como un dos ingresos máis importantes para o músico, realmente. Xa. Pero, claro, es que non é moi fácil entrar en festivales tampouco. E aparte que incluso hai festivales grandes, que isto xa o comentamos, ou cando falamos do Reso e tal, os macrofestivales, bueno, creo que comentamos por arriba. Ti tes un festival como o Reso, por exemplo, que vale, estupendo, cojonudo, pero levan a 100 bandas. Claro, pero as bandas grandes son as que levan unha pasta gansa. Eu sei de bandas. Claro que seguramente as 10 primeiras costan tanto como as 90 restantes. Amigo, claro, eu sei de bandas, bueno, claro, sei de bandas galegas que tuveron renombre e tocaron no Reso. Non vou dicir o nombre por si acaso, eu que sei, por si acaso non tal, pero eu sei que cobraron pues 400 e pico euros por tocar no Reso. A ver, es que non sei, é unha cousa ridícula. Claro, que pasa? Tes exposición, tal es o rollo, bueno, vale, pero hai outros festivales que son máis pequenos que o sea, non vas por ese diñeiro. Xa. Claro, que ganas fans e todo xa, pero ao mesmo tempo un festival tan grande que diste, joder, pues non sei. Aí, bueno, aí entendo que ao mellor hai distintas visións. Non sei, porque ao mellor xente dirá, bueno, eu prefiro que eles den oportunidade a máis xente ainda que paguen pouco e que entonces teñen esa tal, que ao mellor levar menos bandas e que cobren máis. Vale, non o sei. Non sei cal sería o correcto. Ao mellor tamén hai alguén que está chupando demais. Tamén pode ser. Tamén pode ser. Entonces ao mellor podían levar o mesmo casos. O mellor podían levar o mesmo número de bandas e o mellor pagarlle a todas as bandas un mínimo xusto, non? Porque además ir hasta Viveiro tampouco é a cousa máis barata do mundo. Entón, bueno, eso, directos. Tamén decías o de que dixeches o de ou do claro, Spotify, discos, claro,
É que hoxe en día discos non se venden. A eso che iba a decir, claro, que discos? Claro, que discos vendes? Chao. Claro, eso vámoslo meter no merch. Claro, porque polo que teño entendido, o que substitue aos discos é o Spotify, pero Spotify paga pouquísimo. Vamos a falar nisso nun instante. Vamos ao dos discos e do merch. Merch. O que sí que é certo, o merch o que sigue funcionando e sempre funcionará, probablemente son o de vender camisetas. Eso é algo que ti tamén sabes que, aínda que teñes un grupo pequeno de todo, vendes camisetas. Por qué? Porque a camiseta, pois, é que incluso aínda que non che guste a música, é que se che mola a camiseta, pois a compras. Sí, pero non a comprar en AliExpress, Mira para aquí. Mackenzie está a cámara enseñando unha camiseta de Avengers Sevenfold. Sí, vale, ainda que identificaste o grupo, mira. A que me ves a cara. Hostia, parece como unha media destas para tragar un banco. Sí, o sea, pouco das e menos llevas. Fixen a prueba, non é por nada. Falas das camisetas. Chavales, comprade no merch oficial ou no seu defecto nunha tienda, porque isto, a pesar de que non sei se vedes ben, o dibuixo eso está ben, é unha mierda. Non comprar en AliExpress. Dádemos cartos a min. Claro, pero unha pregunta, eso é legal? Quero dicir, a Avengers Sevenfold dá permiso a... No, pero eso sabes, pero si venden camisetas do Depor e de... bueno, e incluso do Madrid, cousas peores, sabes? Todo... Bueno, eso tamén é un tema que quería falar, porque, por exemplo, bueno, o que pasa é que igual tampouco dá tempo para todo eso, pero merch é unha forte de ingresos. De feito, o merch, un par de datos curiosos, o merch representa do 10 ao 30% do ingreso total de artistas en xeral. O sea, que non é ninguna coña. Sí, non é ninguna coña. De feito se fan, o sea, hai campañas de marketing que están centrados, mira, digo che un, por exemplo, sabes quen é Billy Idol, non? Sí. Vale, Billy Idol, para que non sepa, bueno, un cantante que ahora ten 68 anos, pero un cantante de hard rock e tal. Vale, el fai uns poucos anos fixo unha actuación con Miley Cyrus. Nesa actuación, Miley Cyrus levaba unha chaqueta del. Os fans de Miley Cyrus nadie sabía quen coño era Billy Idol. Vale, que pasou? Que Billy Idol vendeu todas as chaquetas que tiña despois dese concierto, porque os fans de Miley Cyrus compraron as camisetas de Billy Idol porque Miley Cyrus levou unha camiseta del, e entonces el xa era guai. Isto se está facendo... Un inciso, non ten que ver co tema. Bueno, sí que ten que ver, pero eso. Billy Idol é o de Piano Man. Pues me pillas. Pues a ver, eu non son tampouco un experto en Billy Idol. Sabes que canción che dixo, non? Sí, a ver, eu coñecino por a versión que ten de LA Woman de The Doors, que a del está de puta madre. Ah, mira, outra versión que mola máis que a original. Bueno, que por certo, algún día faremos un capítulo 2 que vimos que vos gustaba bastante. Poremos cancións que son Piano nos comentarios. Piano Man e Billy Joel. Billy Joel, vale, sí. É que por eso non sabía, non estaba seguro. Vale. Continúa ca túa exposición. Pois entón, eso, que é unha pasta, o de vender camisetas merch é unha cousa que bueno, realmente para calquer artista, sea grande ou pequeno, si, o das camisetas, desde logo, unha cousa que funciona sempre. Canta xente, te acordaste cando de repente fai uns anos, non sei, o mellor 10 ou máis, nos Bershkas se vendían camisetas de Ramones? Xa, é que eu, mira, pois sin ir máis longe, eso vamos. Eu comprei unha camiseta de Scorpions o ano pasado en Stradivarius, polo que é oficial, porque unha tienda así non che vai vender unha camiseta sin ter os dereitos, e máis aparte na camiseta tal, ainda hai de ter por aquí, pero bueno, compreina porque iba a ir ver a Scorpions ese ano, costoume 2 euros, o sea, baratísima. Pero que pasa? Que despois no merch oficial, nos concertos, vendencha a 30 ou a máis cartos. Por eso deben ganar tanto, porque é que esa camiseta a eles valelle 5 euros a lo sumo.
A Pero iso cobran un vou. montón. Eu entendo que hai que pagar a xente que está ali e todo eso, hai unha infraestructura detrás. Pero bueno, que A ver, tamén pero se pasan, eso de sempre, eso tamén como cando vas pola autopista e vas a unha gasolinera todo vai ser máis caro. Porque é o que hai, non tes outras opcións. A ver, pero ti dices, os grupos de rock cobran eso. Ti sabes canto cobra Dua Lipa por unha camiseta no seu concierto? No. Porque eu teño un colega que foi ao concierto de Dua Lipa en Birmingham o ano pasado e comprou unha camiseta, sabes canto? Adivina canto pagou por unha camiseta. A ver, voulle tirar polo alto xa, porque tal como estás dicindo xa a ver 40 libras 100 libras. 100 libras por unha camiseta. Escoita, tamén che digo unha cousa eu non pagaría eso. Ainda que fora do meu grupo favorito, sabes? Ainda que fora de Sons of Exodus, eu non a compraría. Xa, pero se a venden a ese precio porque a xente o paga. Bueno, de feito, el pagou unha. Pero é unha animalada, o sea, a mí me parece unha cousa desquiciante. Pero bueno, eso. Que as camisetas, como dis ti, podes comprar 5 euros, pero despois tamén poderíamos entrar no rollo de, oye, como hai que tratar o fan, sabes? Porque tamén si podes comprar camisetas que son unha puta basura, non? E despois vendelas por tal, pero non sei. Bueno, eso sería outro tema xa, non? Pero espera, podo contar unha anécdota que ademais estabas ti nela. Sí. Nós, bueno, Carlos, eu e máis un par de amigos fomos ver fai xa, 14 anos, fomos ver a Avenged Sevenfold, a este grupo da camiseta. Foi 14 anos xa. Vai facer, foi en outubro de 2010. Hostia, bueno, pois fomos velos e fomos ao Sant Jordi Club, que é un anexo que ten o estadio de Montjuïc, que é, bueno, o sea, minto, está ao lado do estadio de Montjuïc, é o anexo ao Palau Sant Jordi. É un anexo ali, bueno. Fomos velos ali, unha cola criminal, e había, claro, facer cola de día, nos fixemos horas de cola. E kilómetros de cola, non estamos exagerando. Podelo corroborar Carlos. Bueno, sí. Chegamos ali e viñeron unha xente con, bueno, digamos con pinta rara e preguntáronos: pero, que hai en el Sant Jordi Club? A un concierto. Pero, de quién? De Avenged Sevenfold. Ah, vale. Como se escribe? Avenged Sevenfold. Tal, dicíamoslle como se escribe, vale. Bueno, pois, unha hora e media despois chegaron esa mesma xente con un carro cheo de camisetas de Avenged Sevenfold a vender na cola. Non te acordas deso? Eu non me acordo deso. Yo que recordas, porque temos falado deste tema. É como apareceron máis xente con cervezas tamén por ali. Eu comprei a camiseta ali. O das cervezas sí que me acordo, sí. Claro, o sea, esa xente, supoño que irá a todas as cousas que hai no Sant Jordi Club ou por ali, pois ou irá a facer camisetas a algún sitio que teñan de man, ou as compran e as revenden ali, non sei. Hostia, pero non podes facer baratas, camisetas, non podes facer camisetas así en unha hora. Non sei, pero chegaron ali con camisetas e eses tipos eran os mesmos que nos preguntaran antes que canto tocaba ali, o sea, eu non entendo cal foi o trámite, pero a ver, ao mellor en vez de hora e media foron 2, pero tampouco é que estuveramos 5 horas na cola, non sei, estuveramos 3 ou así, ou 4, non me acordo. Bueno, eso é ilegal, porque están usando, si fora así. Claro que é ilegal. Eso é ilegal porque, bueno, aí xa, ves, aí xa serían ingresos que eso para o músico xa non van. Sí, pero mira, bueno, eso, non quero cortarche, solo acabo rapidísimo. É como nos mercadillos, aquí en Galicia que se leva moito, non sei se no resto de España, pero aquí hai mercadillos en cada pueblo, hai un ou 2 días a semana. Nos mercadillos hai puestos de camisetas heavy e de rock e tal. E no resto, hasta fai 4 anos ou así. De feito, mira, o último ano que se foi o 2019. Había un mercadillo dentro do recinto no que vendían camisetas. Sabes, había dentro dese mercadillo había moitos puestos e cada puesto vendía camisetas de The Doors ou de Cure ou de Black Label Society. Eu comprei unha de Black Label Society ali. Bueno, pois o ano seguinte que houve reso, que despois veio a pandemia, o ano seguinte que houve reso quitaron o mercadillo ese. Por que? Porque había ese mercadillo e máis o merchandising oficial dos grupos. Entonces, que dá a entender que eso non era oficial, que dá a entender que o quiten, que os grupos protestan, ou os, bueno, aos grupos, obviamente, as empresas que levan aos grupos. Estás vendendo aí, estás me facendo a competencia no propio recinto.
E iso, a xente protestou porque, claro, os precios son máis populares, e ao ano seguinte volveron a poñer no mercadillo e non hai ningunha camiseta de ningún grupo. Son Viva el Rock, Amo el Metal, pero non pon ningún grupo, o sea que hasta che venden camisetas así, o sea, canto merchandising non oficial hai? Puf, moitísimo. Sí. Sí, bueno, claro, no merchandising, pero claro, ese no merchandising tamén é de, obviamente, de grupos que xa venden por si solos. Sí, claro. Pois sí, bueno, eso. Entonces, merch, pois eso, pois as camisetas eu diría que o mellor, o que todos os grupos, todos os artistas teñen que ter, porque é eso, aínda que o mellor non che guste a música, o mellor mola a camiseta, que é o que pasaba co de Ramones e cousas así. Pero merch en realidad realmente pode ser calquer cousa. A ver, si CDs, eu o dos discos que diste síguense vendendo, pero claro, ou Aos eres un fans máis... artista ou eres un artista moi top, por exemplo, Adele vendeu 1 millón de discos. Sí, pero hoxe en día esas cifras son casi... Que 1 millón de discos, que para que 1 millón de discos sea un éxito, sea unha cousa loca, claro, iso antes fai 15 anos, eso non era nada. No, porque vendíanse en España solo. 1 millón de discos de La Oreja de Van Gogh, por ejemplo. Claro. Entonces, ahora estamos falando, claro, es que eso no, claro, quen coño usa tal, pero a xente sigue querendo ter algo físico. Sí. O streaming eso non cho dá. Entonces, ti nun concierto, si o artista che pode firmar, non sei que, eso sigue, bueno, sigue tendo tal. O vinilo se vende máis que o CD? Sí, pero tamén é verdad que o vinilo é máis caro de fabricar. Moito máis. Entón, claro, boa suerte. Se eres unha banda, un artista independiente, e tens que vender vinilos. Porque, claro, o vinilo mola moito, pero costa moito fabricalo. Xa. O sea, o mellor 4 veces máis. Sabes? Entonces, eso. Pero bueno, despois podes vender o que sea de merch, por exemplo, Kiss creo que teñen tamén muñecos articulados e mierdas así, sabes? E creo que hai o andas hasta que hai... Bueno, Metallica teñen o Guitar Hero tamén, que teñen o Guitar Hero Metallica, me parece. Xa. E teñen un mollón de... Claro, aí dentro deso... Pero claro, eso eu creo que xa é cando xa eres tal. Unha xente me decía outro día, si, podes facer pegatinas, e entón esas pegatinas polen calquer cousa, e esa cousa xa é un objeto do grupo. A ver, a mí eso non me parece que sea así, pero bueno, aí cada un. No, Pero bueno, vender pegatinas, pues oye, pues sí, por que non? Vale, despois, outra cousa que mencionaches, Spotify. streaming. Spotify, claro, que mencionaches, eso quería decir, porque a xente, eu creo que hai moita xente que non o sabe. A xente ve millóns de reproduccións e tal, non sei que. Eu vou vos decir como vai un pouco o de Spotify. Spotify, vou vos decir en Europa, porque dependendo da rexión do mundo, págase distinto. Si, eso pasa en YouTube tamén. Pasa en YouTube tamén, non? Bueno, claro, ten lógica porque varía a economía do lugar, todo Sí, eso. exacto. Vale, en Spotify, a ver, vou non decir en libras, se a alguén interesa realmente, a ver, unha libra, bueno, pues, tampouco, a ver, o cambio, para facerse unha idea, eu creo que tampouco pasa nada. A libra, pues vale algo máis que o euro, pero tampouco unha cousa moi loca. Entonces, en Spotify, por unha visualización, a ver que teño o dato aquí, non quero equivocarme, pero é 0,0025. Eso é que se paga por unha visualización. Entón, cando ti tes 1 millón de visualizacións, ganas 2.500. E hai xente mellor que dirá, joder, bueno, non está mal. A ver, 2.500, ya está. O sea, quero dicir que un sueldo así, dependendo do país, un sueldo decente. No Reino Unido, ganar 2.500 ao mes, pues no es ni la media, siquiera, sabes? E estamos falando de que 1 millón de visitas. Como consigues ti 1 millón de visitas? Tens que ter, xa tens que ter unha base de fans potente, sabes?
É dicir, o sea, xa o coste de facer a canción, porque despois, ahora vamos a entrar tamén no que é, porque, bueno, despois hai outras plataformas de streaming que pagan mellor, pero claro, non é Spotify, non? O sea, eso como si me dis, no, esta compañía de teléfonos cobrache menos. Bueno, xa, pero que a que che cobra máis é a que ten basicamente señal La en todos cobertura, lados. o sea, Claro, entonces, bueno, claro, si ti sabes que a tua audiencia, polo que sea, vai estar máis en Deezer, bueno, pues sí, vanche pagar máis, vale, pero todo o mundo ten que estar en Spotify, porque é como YouTube. É o que vai todo o mundo, non? Entón, claro, en relación con eso, falemos das regalías ou royalties. Claro, ti imagínate, ti tes, o sea, ti tes, ti tes unha canción que chega a 1 millón, non? Vale. Pero eres ti o único compositor desa canción? Eres ti o produtor desa canción? Tes algún tipo de como se di en español? O sea, publishing deal. O sea, un acordo publicitario, bueno, que publicitario non sei se é correcto. É máis, claro, que eso non se traduce como publicitario, se traduce como de edición, non de edición, de distribución con algún tipo de compañía discográfica. Entonces, claro, xa só imagínate, se ti non eres o único compositor, se estás nunha banda e sodes 4, e os 4 fixeste esa canción, ti te levas a cuarta parte deso. Pero non acaba a cousa, porque, a ver, porque o rollo copyright e das regalías é complexo, nin eu mismo o entendo completamente. A ver, hai tamén abogados especializados nesto, o sea que é unha carreira por sí mesma, pero así de base que é verdad que pode cambiar algo por países, pero de base é, ti tes unha canción e a divides en dous. Unha é compositor e outra é, o sea, bueno, o que é dono da propiedade intelectual, porque é a persona que o crea, o sea, ti compós a canción, ¿no? Eres o compositor, eres dono da propiedade intelectual. Eso é algo automático, ti non tens que facer ninguna gestión. Porque eso é, pum, copyright, ti creas algo, xa está protegido. Punto. E despois a segunda parte é, claro, ti gravas eso. Claro, quen é o dono da grabación? Non ten por que ser a mesma persona. Por exemplo, ti compós unha canción. Vale? Eu sou unha compañía discográfica. Eu digo, che, eu pago o estudio. Eu pago a grabación do teu single. Eu son o propietario da grabación, non ti. Eu son o propietario do máster. Entonces, o 50% das regalías van para min e o outro 50% van para ti, porque ti és o compositor. Se ti eres o compositor e ti pagas, a ollos do copyright ti eres produtor. Entonces, ti recibes todo. Pero normalmente, moitas veces, a menos que seas, bueno, pues artista independiente e todo tal, pero claro, normalmente a xente está en bandas e cousas así, pues claro, imagínate, desos 2.500, si chegas a ese millón, xa. tes que partir a mitad co que sea o dono do máster, que o mellor non eres ti, que o mellor a compañía discográfica, se que tes unha, e despois a outra mitad terá la que partir o mellor en 4. Non sei canto dá, pero é un pouco unha mierda, sabes? Sí, claro. A ver, eu eso non sei a xente que nos escoita, pero eso imaginábame todo eso, Pero bueno, porque tamén hasta son moi fan da música eso. Por exemplo, eu sei moi ben que se un disco, e sobre todo antes, agora o que falamos, se un disco vale 12 euros, hai artistas que se levan 1 euro. Eso, sobre todo nos discos sí que, o sea, nos discos porque ti acabas de falar do 50% dos royalties, pero nun disco sí que o margen, verdad, xa sei a quen yo in outro día. Eu ino moitas veces isto, pero inyo, a ver, xa sei, vamos salvar as distancias. O inyo é el Koala. O pa, yo vi hace un corrá.
Vale. Todos sabemos ese mitiquísimo tema. Joder, el koala... Sabio. Sí, a ver, el koala pode ser un meme e tal, pero bueno, el koala leva sendo músico toda a vida, sabes? Ele sabe que é un meme, pero é voluntariamente un meme. E tuvo Pero o el seu dixo, momento. claro, por eso tuvo o seu momento. El dixo que dese disco que vendeu, bueno, non quero equivocarme, pero vendeu, que sei, 100.000 copias ou 1 millón, é que non me acordo, 1 millón igual é moito. Era unha cifra redonda, pero bueno. Dixo que non ganaba nin un euro da venda do seu disco, nin un euro. Entón, claro, preguntarme, pero entonces dese éxito canto estimas que pudases ganar? E dixo, que non sei, agora non quero mentir, pero dixo unha cifra baixísima, que non daba nin pa vivir un mes. Que pasa? Que aí é onde entra tamén, estás mantido por unha discográfica, por exemplo. A discográfica págache os viaxes, págache os alojamentos, págache as dietas, pero estás realmente traballando para eles como se foras un mileurista. Non ganas porque esa composición, a pesar de pode ser moi mala ou moi boa, pero si vende 1 millón, gana o mismo. Opa, yo voy a hacer un corra que Bohemian Rhapsody, a ver si nos entendemos. Non che van pagar según a calidad da canción. Claro, no, pero aí tamén hai acuerdos. Ti non tes, ti, por exemplo, Sí, cando claro. negocias, claro, ti o mellor dinche, vale, o sea, non é, claro, hai unha negociación tamén, a veces de decir, oye, tal porcentaje, tal, pero Si, o que pasa é que bueno, ti ao mellor eres unha persona que non ten, que estás empezando e tes esa oportunidade, e dis, bueno, pues mira, vou aceptalo para ver se me dou a conocer, e despois sempre eres libre de de ir polo teu camiño e todo eso, que sei. De todos modos, el o mellor, aínda que ganara unha mierda cos CDs, a súa canción, me acordo de Opa, eso estuvo un ano na tele Claro, por seguido. eso. Ti Sí, sabes, sí. ti sabes, eso dá máis pasta que vender CDs. O sea, eu teño, mira, eu digoche, por exemplo, un coñecido, claro, que pase que aí non sei, é que a veces estas cousas é o rollo, a veces porque os músicos nos mola ser artistas e tal, e esta parte non a estudiamos ben nin tal porque é tediosa e porque non é tal, pero hai xente que o rollo é que además parece hai centos de miles de dólares que non se reclaman. Non se reclaman. Pois sí. E isto en todo caso, pois se vos preguntades de onde o saco, pois podes ver unha entrevista en YouTube que lle fai Rick Beato, que, bueno, é un youtuber que é moi famoso, que é produtor americano e tal, e ten un contido da hostia, a un, non me acordo o nombre, é un produtor sueco que bueno, ademais acaba de sacar unha aplicación que é para axudar aos músicos a recolectar regalías. E bueno, que ademais ten certa relación con ABBA e non sei que. E hai regalías que non se reclaman. Hai pasta aí que non se reclama. Entonces, eu sei, por exemplo, eu tuve un profe que el, bueno, é produtor e é compositor así, e estuvo un tempo facendo música para anuncios. El fixo un anuncio para Honda, para un coche que sacaran fai anos. El puxera a música para ese anuncio. Sabes canto lle pagou Honda? 300 euros. Bueno, imaginaba algo así, en plan... Pero imaginaba bastante máis. Deronlle o 100% dos dereitos de publicación. Vale, despois de 9 meses, un ano, chegaronlle 12.000. Sabes? É dicir, e iso é un anuncio de tal, non é, sabes? Entonces, é por un par de semanas, 3 semanas de traballo, ganar 12.000 pavos non está mal, sabes? Claro, que pasa, era unha compañía tamén grande e tal, esas cousas, no caso do Koala non sei como foi. Pero bueno, a ver, de conciertos e todo o rollo, o fulano, a ver, pasta tuvo que ganar. O sea, pasta tuvo que ganar. Pero sí que é verdade, sí, claro, igual... o rollo dos concertos é verdade, seguramente o seu caché subira, e aí sí que el ganará bastante máis, e sería do que, porque senón, tal como contou, deso non iba a sobrevivir siquiera. Entón supoño que a raíz de aí nos concertos, como diste, pues sacaría pasta. E además claro, aproveitaría para tocar, vamos, facer unha gira de se pode tocar 200 concertos, non facer 150. Claro. Entonces, o rollo é ti
O dos CDs, claro, dos CDs é unha puta coña a día de hoxe, pero xa antes, igual tamén, a ver, que tamén é o que se ten dito, a veces, ti acordaste como a min de aforrar por un CD. Xa. O sea, un CD non vale nada, é un cacho de plástico, non é un vinilo. Un CD non vale nada fabricalo. Entonces aí se estaba metendo uns precios a veces de la hostia. E se indo por riba o artista non recibía un porcentaje tan mínimo, amigo, aí algo pasa. Entonces, claro, é que como a industria da música, claro, bueno, debe ser como outros tal, pero a min a veces dá má sensación de que hai como máis un aproveitamento máis feroz da xente que tal e despois unha xente que en realidad non ten nin para beber un vaso de auga, sabes? Xa. O sea, é como a veces dá a sensación de que é como moi extremo e é, bueno, é máis sacrificado do que parece. E despois, hombre, despois hai xente, a ver, hai de todo. E hai xente que, oye, pois bueno, pois non fai moito e ainda saca rentabilidade. Es que non sei, depende. Joder, que quería comentar aí que, bueno, sí, o dos autores, que por eso a veces tamén, sobre todo no pop, ti non sei se tes visto isto, porque claro, isto a mellor a xente non é normal que non se fije, pero unha canción de pop, incluso unha canción super sencilla, sabes, que diste que aquí non fai falta un Mozart para compoñer isto, ¿no? Que son 3 acordes e tal, e non sei que. E ao mellor ves os créditos e ves unha lista de nombres sabes, de compositores. Mengano, fulano, mengano, tal. Sabes por que eso? No, normalmente, cando hai unha lista moi grande, desproporcionada, de xente, dice, como é posible que toda esta xente se puxara de acordo? Como é isto? Ah, pon este acorde, pon este tal. Bueno, eso é porque é un plagio. Pero, cando plagias a propósito, o que se fai é, mira, eu ponche nos créditos. O sea, eso fixo, por exemplo, eso está pasando, eso pasa diariamente. Dua Lipa na canción de Levitating, sabes? A canción de Levitating, vale. Esa ti ves os créditos, ves un mogollón de peña aí. Porque é unha canción que é unha copia. E esa copia, esa canción da que copia, é copia. Entonces, tamén para forrarse movidas, dice, mira, nos vamos a facer isto, vamos a reversionar isto, vamos a cambiar a letra e 4 cousas, vamos a producila de novo e tal. Metemos vos nos créditos e entón vos chupades tamén de regalías. É como ti fas unha canción aí tal e tes os teus seguidores e tal e despois un artista pop quere facer unha versión da túa canción. Bueno, unha versión. Quere facer unha canción nova pero claramente usando a túa canción. Xa. Ponche os créditos como compositor, ainda que ti nunca estuveras nunha habitación con esa persona. E al carallo. Eu iso vexo... É que tiño che unha pregunta sobre este tema. Porque nunca falamos deste tema, pero é algo que no mundo da música se ten falado moito. Non sei no resto do mundo, pero sei que en España sí. Que é da Sociedade General de Autores, o sea, a SGAE. Sociedade General de Autores Españoles. Bueno, este é o conto do carpinteiro e a silla. Un carpinteiro fai unha silla. Entonces ti cómprala. Ela va a túa casa e ti sentaste. E ben, vou eu á túa casa e sento-me nesa silla. Pero teño que pagar ao carpinteiro unha parte, porque é que o carpinteiro... Sí que é. No, estás equivocado, Estalo dicindo mal. Bueno, estou dicindo... Deixo che que acabes, estou non inventando, pero bueno, deixo che que acabes. seguramente o conto é distinto, pero non é sí que eu, ti non me podes a min nin prestar un CD. Non me podes. No, vou explicar. Ti, poñendo o exemplo da silla. Ti eres propietario da silla, non do diseño da silla, non da creación da silla. Ti o que non podes facer é, se eu teño un diseño patentado dunha silla e é, oye, esta silla eu me pasei 5 meses mirando a maneira de que a silla sea a puta mellor silla máis cómoda do mundo e facendo este diseño para que cadre con este tal. Vale, eu teño patentado eso. Eu vendoche a silla é túa. Ese objeto é teu. E o teu amigo pode ir e sentar, se non me ten que pagar a mí nada. Pero se ti
queres comercializar esa silla, a silla que eu diseñei, e producila, ti claro que me tes que pagar. Xa, pero no, claro, é que tiña razón eu. Sí. Ti non me estás cobrando por usar a silla. Nin eu vou facer unha silla igual que a túa. Eu só me vou sentar na túa silla. E pois marcho, deixo xa ali. Sí. Ou dixo, che Carlos, mira, rompeume unha silla da casa, préstasme a túa que teño mañá unha comida. E ti préstasme. Eu devolvo xa. Non me vas cobrar nin ti, nin eu. Sí. Intento lucrar con ela. Simplemente intento, pois eso, eu que sei. Ti non podes deixarme un CD, non podes. Sí, claro que sí que se pode. Sí que se pode. Queda Quen prohibida dixo su que non se- copia, su distribución, su reproducción, su non sei Pero que. es que eso no es distribución. Dejarle a un amigo un CD no es distribución. Distribución é cando ti pos o CD nun espacio público. Sí, pero é por Nun qué? bar, Pois por tamén, exemplo. tamén vexo malo do espacio público. No, porque Ou si nunha ti tes boda. un negocio, no, porque si ti tes un negocio. Bueno, esto moi interesante. E se o diseñador, se o diseñador das sillas da boda, se o diseñador das sillas da boda, como dis ti, ten que cobrar a cada persona que se sente, pois vaya por Dios, porque eu creo que só fan os da música. Coita, déixame recordarlle a xente que comente, joder, coño. Comentade, que isto é un tema que xa sei que tal. Bueno, vamos a ver. Sí que ten que haber un tal. Claro, eu creo que aquí tamén se mezclan cousas, porque en España hubo un problema de corrupción que non hubo en ningún outro país. Xa, pero Casgae. quita eso, quita eso. No, pero quita eso no, porque claro, entonces é vivir nun mundo que non Eu solo, existe. non, pero eu solo digo, Carlos. No Reino Unido ese debate non existe. Por qué? Porque o sistema que é como a SGAE, que se chama PRS, que é unha organización sin ánimo de lucro, nunca tuvo un caso de corrupción e sí que a xente lle pagan. Entonces, se ti tes un negocio e o teu negocio se beneficia de poñer música, ti, vamos a ver, isto, por eso... Carlos, os bares beneficianse de poñer sillas tamén, porque se non tuveran sillas moita xente non pararía. E os bares beneficianse de ter bebida, e as botellas creas algén, e o vidrio creou no algén, e eu non vexo normal que unha persona que leva morta 200 anos siga cobrando por unha canción. Sabes? Porque ti fas unha canción agora e dentro de 500 anos van seguir cobrando por esa canción. A ti parece normal. Eso non é verdad. Pero é que eso non é verdad. Ti non te liches as leyes de copyright. O sea, despois de 70 anos se acabou eso. Vale, perdón, perdón. Solo son 70 anos, perdón. Hostia, tío, pero se ti creas algo, hai unha cousa que se chama propiedade intelectual. Hostia, ti, o sea, despois, ademais desta charla de oye, os músicos non é unha puta merda, aínda por riba que cobre xente, pero non os músicos. Claro, pero é que eso é creado polos músicos. Claro. Pero eu, o sea, vamos a ver, se eu creo unha canción e un bar a pon, eu merezo recibir algo. No. Si non, que non o poñan. No, porque, vale, pois entonces mira, que te parece se ti sacas unha canción e non a pon nadie? En serio? Sí. Entonces nadie vai poñer música no mundo. No, é que no. O rollo é, dijo no dando cha razón, o sea, quitando cha. Sí, si me van cobrar. Sí. Toco unha casa. No, Mackenzie. No. O sea, que elimina a música do mundo. Non é eso, pero refiérome. Si non che o sea, ti que é a radio? Ti non pagas para salir na radio. Entón, por que os que che escoitan teñen que pagar por escoitarche na radio? Eu creo que non. Pero ti cando escoitas a radio pagas? Non. Paga a radio, joder, paga a emisora. É que xa, estás mezclando. Pero ti estás nun bar. Ti estás mezclando o do barco da radio. Son cousas distintas. Claro, o da radio, ti, se a min poñan a miña canción nunha radio, o que sei, o que sea, na Radio Galega, a radio págalle a SGAE unhas licencias e unhas historias polas tal. E a SGAE mándalle o artista o equivalente dependendo dos minutos que se puxera esa canción na radio. Vale. Entonces, a ti non che costa nada. A ti non che costa nada, pero escoítame. Eu xa sei por que o dixo, mira. Vale, paga a radio, verdad? Vale, pois o bar pon a radio. E que pasa co bar? Que vai ir o grupo, boom, a discográfica. Non vai ir a radio en riba dele, vai ir a discográfica. No, ti tamén me pagas. Entón, a radio paga para enseñarche a ti. Pero realmente ti se as coitas nun bar, vanlle cobrar ao do bar tamén. E se o do bar está poñendo nunha comunión, vanlle cobrar ao do bar, mas vanlle cobrar ao que fai a comunión.
E iso é un feito. Entonces, eu creo que é lucrarse, é como unha cadena, si sen negocios se lucran, o primeiro cobra todo. Non se está lucrando o bar que... O bar págalle a Sky, vale. Paréceme ben. Todos lle pagan a Sky, pero que se te fijas, o bar paga a Sky, a radio paga a Sky, a boda paga a Sky, todos lle pagan a Sky. Entonces, can gana cartos? A radio. Sí, a radio reproduce tal, pero o bar non gana cartos pola música. Dirás ti, pois non poña música, que poña A ver, bebida, eu creo que un bar sin música igual perde clientela. Claro, sí, creo. pero que... Claro. Bueno, pero eu ainda É un así... servicio, é un servicio. Ti dis paga a Sky. Pero un servicio é o que dicimos. Sky non lle pagan a Sky. En teoría, Sky é un intermediario. Porque tío que non pode ser, se ti tes un bar e pos 500 grupos ao día, tío que non podes falar con 500 grupos. Entonces, Non, Sky é un claro. intermediario. Ti tes un bar e tío que compres unha licencia para poñer música. E entonces esas licencias de peluquerías, de bares, de negocios que poñen música ao público, porque ti Xa, por Carlos, pero é que... prestarlle un CD a un amigo non é un problema. É que eu estou de acordo contigo, pero poñen ao público música, poñen ao público tixeiras, sillas, mesas, e todo que son creados por empresas ou por personas, é que, entonces, eu non dixo, vale, cobran os músicos, tes toda a razón, pero que cobren todos os demais, lo, que cada vez que te sentes nunha silla que é pública, lle paguen ao que a fixo, porque realmente é exactamente o mesmo caso. Dime ti en que se diferencian. Hombre, a silla é algo físico, a música non. Físico sacado dunha mente. Pero vamos a ver, pero é que xa te expliquei antes. Unha silla, se ti vas a facer negocio de vender o diseño da silla, Pero sí, que non se trata pero... deso. Ti Vale, estás bueno, dicindo que os entonces- bares sacan entonces negocio ti- porque poñen música, Vale. non tería xente. Pero se Entonces, non poñen entonces, mesas no, ou sillas, vale. tampouco tería xente. Entonces a túa opción é que non haya propiedade intelectual. Se acabou. Non hai No, a propiedade miña, no, é que haxa, pero hasta a súa xusta medida. E cal é a xusta medida? Pois que paguen a radios. Pero xa pagan as radios. Pero As solo a radios radios, xa pagan. solo a radios. Solo as radios. Sí. O sea que ti podes poñer, o sea, se ti tes un bar, ti podes poñer música gratis. O sea, ti Sí. non tes que pagar nada Sí, por poñer música. eu diría así. Ah, Porque o bar, eso é unha cousa secundaria, é un plus. Ti crees que un bar se vai Como lucrar que? ca música? Realmente? Crees que se vai Pero, lucrar ca pero música un bar? Mackenzie, pero unha discoteca, como non se vai lucrar ca música se é basicamente Vale, Se a pero xente vai a escoita, bailar. Escoita, Joder, que me estou, estás contando? estou regularizando. Quero dicir, Tes un vale, negocio unha que discoteca basicamente poderíamos... é xente bailando e eso non se lucra ca música. Escoita, vale, Hostia. pero díxeno así, vale, pois as discotecas tamén, o sea, quero dicir, eso entraríamos nunha regularización, pero que non pague todo Dios, porque todo Dios ten que pagar. Mira, Ti- eu creo que eu non que neste mira. país a xente paga por moitas cousas que son moita máis animalada que eso, me parece. Xa, pero a mí. mire, Pero bueno. eu sei que non van vir á miña casa mirar, pero eu fago unha festa na miña casa e poño música e méteme unha multa se viñeran á miña casa, entendes? E iso é así, eu son un particular e non vou ganar cartos con eso, porque eu a xente que lle estou poñendo música non lle estou cobrando nada porque están na miña casa, pero van... Mira, eu non sei, eu eso, se ti te miraches o todo das GAE, vale, no Reino Unido eso non pasa así, e no resto de Europa tampouco. Ti se eres un particular, a túa casa non é un sitio público. Entonces, eso non é así. Hasta onde eu sei, e polo menos aquí, se ti tes un negocio ou pos música nun sitio público é outra cousa. Se ti tes a casa e enchela aquí de 20 personas, en todo caso tes problema cos veciños, pero non che vai vir o PRS ou as GAE a pedirche nada. Eso é así. Non sei, se en España as GAE é así, pois non sei por que é, pero no resto de Europa non. Entonces, é espacios públicos cando ti tes un negocio. E se ti che parece mal, non poñas música. Porque si eso non vai afectar ao negocio, Claro, non pero poñas música. xa, está. entonces que os músicos non vayan de, buah, que é un arte, estamos creando aquí tal, que se, por favor, que se expanda isto, no, porque entonces non é ánimo de lucro puro para min. Pero bueno, tes ti razón, Bueno, non vamos a nada. dejar a guardar. Tes ti razón No, o de que no, non che estou dando a razón como estou, refiarme. Tes ti razón de que é un bo debate para que a xente nos comente
Aproveitade, A ver, sin eso- dúda, eso o é- podcast eso é con máis como- discrepancias de todos. No, se eu xa estou farto de ter tamén charlas de bar de a música ten que ser gratis. Vale, entonces No, eu non dixo eso tampouco. Eu pásome desde os 12 anos hasta os 35 estudiando música, meténdome en bandas. O tempo é máis valioso que o diñeiro. Xa, Carlos, pero ti pensas que eu Gastando- gano gastando enseñando tempo, lavadoras? Eu non gano enseñando no, lavadoras. Deixame acabar. Déxame acabar. Gastando tempo, diñeiro, mil cousas. A ver, gravar un disco. Mira, eu gasteme 8.000 en gravar un disco. E eso non é nada comparado a tal. E aún por riba, eso ten que ser gratis. O sea, Non, pero é que claro, é que estás poñendo no teu terreno, eu non dixen nada deso. Nin penso Pero eso sí. tampouco. Sí, porque entonces, a ver, claro, o sea, No, estás tergiversando todo. no. Mira, para empezar, un disco é unha inversión, pódese salir mal. Escoita, eu estou nunha tienda todo o día e vou cobrar o mismo, venda 20 lavadoras que venda ningunha. Pero a empresa non gana o mismo, quero dicir, ti podes vir a miña Ti non tienda. eres o que creaches a empresa, ti non eres Sí, o pero empresario. escoita, pero eu non cobro por enseñar lavadoras. Cobro se as vendo. Non refiérame falando xa da empresa. Pero ti xa estás dicindo por que non das conciertos e ganas os cartos? Ti expós a música e pois tócala, e se realmente a túa música, que eu o que entendo é exposición, a túa música gratis a vais expoñer moito máis. Entón, unha vez que sea moito máis, e se realmente pois a xente lle gustas ou calquer cousa, das os conciertos, a xente vai aos conciertos e ganas cartos aí, ou ganas cartos no merch, ou ganas cartos... No, porque etcétera. a xente tamén estou farto de que a xente me diga pagar entrada, para que vou pagar entrada? Bueno, pero eu non dixen nada deso. Eso, ti no, pero E nin o moitos penso. amigos que coñecemos din eso. O sea, Pero, escoita, é dicir, eu os teus estou farto argumentos de contra decir, min son cousas que eu non pode penso. ser- É que claro. Mira, non pode ser, non se pode cobrar de regalías. Solo, o sea, non se pode cobrar entrada. Despois xa conseguir Discrepo. conciertos, Xente, xa, eu non penso tema- esas cousas. Non penso esas cousas. Bueno, ti pensas que un Solo negocio penso o do non ten que copyright e pagar, todo non eso. ten pagar, ti pensas que un negocio, dixéchelo antes, non ten que pagar por usar música. Eso que dixeches. Bueno, pues eu non estou de acordo. O sea, Entendo que, por exemplo, Pero sí. que dixaste ti das discotecas, entendo que teñen que pagar por usar música porque seguramente sea un 60%. É que, por exemplo, para min, que sería xusto? Que se evaluara o beneficio. Por exemplo, mira, vouche poñer un caso que non ten nada que ver ca música. O fútbol. Ti tes o fútbol na casa, costache 50 euros, pero en cambio nun bar costa 450. Pensas que a un bar lle compensa ter o fútbol por 450 euros? Como gana un bar 450 euros poñendo fútbol? Si van a ir un día a semana a velo, por moito que vendas, non vas ganar ese carro, salvo que seas un macrobar en Madrid. Entonces, eso é ilógico. E o que dixo é que os 60% dos teus ingresos son da música. Vale, pois paja. Pero que a música sea, por exemplo, a música nun bar sea que é o 10% dos ingresos. E xa, para min que me estou, vamos, exagerando. Pois tens que pagar o mismo que unha radio en porcentaje de, non sei, de pero negocio entonces, e tal, non pero, sei. pero te repítoche, eso é como calquer outra cousa. Mira, eu teño isto, vendo por tanto, me parece moi caro. Vale, pois non o compres. Xa, pero claro, ti estás Porque ti ponendo nun estás extremo. dicindo, no, ten que ser que todos podemos escoitalo, pero sin pagar nada. Bueno, pero si dis que é o 10%, non o pagues. Ten un bar sin música e xa está. No, porque Vale. si é así, entonces xa está, non pasa nada. Vale, Que o bar vale, non pague. Pois E entón facemos non así, poña va. música. Claro, é que o rollo, si realmente é ese 10% ou é que o mellor é máis. Claro, é que entonces o rollo é un bar sin música, o mellor, pues é un pouco unha mierda, sabes? Non o sei. Depende. E volvo ao mismo de antes. Se é unha discoteca xa, non digamos. Pero claro, ti realmente non podes contabilizar exactamente... Claro, aí ten que haber unhas licencias, non sei eso como vai, non sei se vai en relación coa superficie do lugar ou todo o rollo. Aí, obviamente, aí xa podíamos entrar en máis cousas e aí xa afectan outras historias moito máis concretas. Pero o que non podes dicir é no bar no, pero a radio sí. No, porque son as dúas cousas basadas na mesma historia. Ou estás en contra da propiedade intelectual, ou en todo caso podes dicir, eu entendería que dixeras, joder, estanlle cobrando moitos bares. Claro, Podería entender- pois que claro, pagan podería proporcionalmente, lo. Claro, podería entender eso, pero que digas, no, que non pague nadie. Hostia, eu podo entender que ti estés pensando nun bar pequeno de un pueblo pequeno. Pero, claro, pero es que en unha ciudad, eu que sei, como Londres,
Claro, Xa, ou pero como bueno, Madrid, ou creo como que aí me tal. darás a razón. Cobran Non é yo mismo un bar comparable. pequeno que un bar grande. Pues entonces, eso en todo caso podemos estar de acordo que é un problema. Claro, eu só Pero, dixo que se era claro, xusto este tipo de cousas, xa nunca música, ca propiedade intelectual de todo. Por exemplo, ti podes poñer unha película nun bar, a xente que ten a tele, un bar, o típico bar de vellos que en vez de ter a música ten a tele. Emitenche unha película e volvo ao de antes, non vai pasar nunca, pero chega ali a produtora de, non sei, de DreamWorks, están reproducindo unha película deles, cae un pleito de sabe Dios canto por poñer unha película que estaba aí posta xa, sabes? Entón eu dixo que eso está moi mal feito. E entón por eso dixo que é ánimo de lucro, porque nadie pelea no, por pero, eso, e están ganando cartos, ta. bueno, a ver, Porque xa digo, vouche preguntar unha cousa. Imagínate, Ramoncín, que está moito na SGAE e tal, foi incluso director tal. Ese tipo, crees que vive da música? O sea, crees que vive da música si leva sin tocar 1000 anos? Crees que merece ter un sueldazo sabe Dios de rico sin ter nin apenas éxito na música? Que tuvo nos anos 80 en España, punto, xa está. Entón, a mí pareceme que está moi pouco equitativo ese mundo. Xente como que hai xente casposa, tío, que está cobrando un montón. Eu digo pola xusticia dos músicos tamén. Non sei, é que moitos músicos non están en contra deso tamén. Porque son a mafia, joder. Bueno, perdón que parece que estou aquí tal. Será unha mafia en España, en outros países non. Sí, correcto. Mas eu só entonces falo da de España porque non sei. Igual o problema son outros, non exactamente Sí, xa. porque en outros países eso non pasa. Entonces, o mellor tamén, pero claro, é que nos pasa non só na música, porque tamén, claro, hai a cultura de ser o espabilado. O espabilado é basicamente o que pilla e nadie se entera. Claro, eu que penso é o que falabas ti antes dos conciertos. De quen cobra aquí? Pois eu penso que aí cobran moitos. A ver, non sei. Que te refires ao que falamos antes do resto? Sí, o que dixaste. Sí, exacto. Bueno, o promotor de non sei que tal, empezan a cobrar esos... non sei. Que non sabemos, falamos do Reso, pero non temos nada en contra da organización do Reso, poden ser honrados, era un exemplo, que poden cobrar, sabes, ao mellor hai xente que se está lucrando con eso, do Reso ou de calquer festival. Bueno, sí, a ver, non sei. Claro, eu non sei, recoñezo que tampouco sei aí, non é acusa. Eu antes, cando falábamos do Reso, me refería ao mellor o plantear o rollo de decir, oye, mellor ter algúns menos bandas e que as bandas cobren tal ou non sei, ou bueno, claro, o mellor hai que quitar de aquí e poñer alá, sabes? Para que polo menos todas as bandas cobren o mínimo, pero bueno, tampouco a ver, eu sei que, a ver, eu tamén entendo, hai moitas bandas que incluso cobrando pouco o Reso, claro que irían porque, oye, é un sitio onde hai moitos fans potenciales, pero bueno, en fin, que o rollo de xa digo, podemos estar de acordo en como ao mellor se distribuye a riqueza, como se cobra e cousas así, pero eu, a ver, a propiedade intelectual é a propiedade intelectual, claro. O sea, ou existe ou non existe. Bueno, entonces... Eu dixo che ainda que non me creas, o que pasa é que tal. Eu estou moi de acordo co que dis, pero creo que pagan xustos por pecadores moitas veces. Entonces, eso, basicamente me reduzo eso, que debería estar máis regularizado é que non vexo normal o de que xa non é paja a xente tal, non me refiero a eso, sino que a ver, vexo xente vivir moi ben sin merecelo. Como que viven de rentas. Pero é que eso non é problema da música nin das GAE, eso é problema do capitalismo. O sea, entonces, claro, é que estamos falando, mira, o músico máis rico do mundo... Eu falo dentro da música, joder, non na vida real. Sí, pero é que non podes poñer unha cousa sin a outra, Mackenzie. O sea, eso é un sistema económico no que vivimos. Entonces, non vale dicir, na música vexo tal. No, claro, vale, pero colle o músico máis rico do mundo e compárao co máis rico do mundo, que é Elon Musk ahora mismo. É que é ridículo. O sea, é dicir, pues, en outros ámbitos eso pasa aínda máis. Xa, pero non iba aí, home, non iba aí. Joder, pero vivimos no mesmo mundo, non? Non é que haya unha industria da música no planeta Saturno e haya despois
ingenieros no planeta Terra, no, estamos todos no mismo rollo. Entonces, claro, a ver, claro, pagan xustos por pecadores, eu creo que en casi todo. En xeral, pero bueno, eu xa digo, haberá en todo caso que un sistema non funcione ben, non quere dicir que non este ben que exista. Cando se inventaron os coches, a xente morría a patadas, sabes? Porque non había un sistema de tal. E entón, que? Cal era a mellor opción daquela? Quitar os coches? No, o que hai é que mellorar as carreteras, o que hai que crear unha seguridade vial e hai que facer uns exámenes e unhas historias para que a xente non se mate, non se atropelle seguido. Claro, porque, entonces, con isto en todo caso, oye, haberá que melloralo para que tanto os músicos como a xente que consume e os negocios e todo eso, pois sea un trato equitativo. O sea, a ver, creo eu. Pero bueno, o rollo é que ao final, a ver, eu creo que é un debate interesante ver a xente que opina. Ainda me quedaba a mitad da exposición. O que pasa é que poñemos parte 2, prometémoslo. Sí, Aquí levamos 1 hora e 6 minutos, non? Sí, xa faremos unha parte 2. E así podemos analizar os comentarios que nos poñan neste. Sí. Pois non sei, deixámoslo aquí xa. Porque Como queiras, bueno, non sei. Cando Agora síntome mal porque, joder, como que che interrumpín o teu podcast. a tua idea. Porque estuvamos discutindo un montón sobre isto. Pero isto que é un monólogo, non é o meu podcast, é dos dous. Pero, non, digo porque, polo tempo, canto levamos? 1 hora 6 minutos. 1 hora? 6 minutos. Chao. É máis largo que o anterior, que xa era largo, E dicimos, isto vamos a fazer máis corto. Sí, bueno, pero, a ver, eu creo que a xente non lle vai a aburrir porque foi un debate no que eles seguramente tamén teñan a súa propia opinión. Así que, por favor, neste sí que vos pedimos que tedes que comentar porque tedes aí, si chegastedes aquí. Sí, no, a ver, estaría ben escoitar. A ver, eu me imagino que vai opinar a maior parte da xente, pero bueno. Pois nada, deixámoslo aquí entón. Faremos unha segunda parte porque hai máis cousas. Sí, quedeme con ganas tamén de saber o resto. En estudio, despois tamén eso de facer música para pelis e... A ver, hai moitas movidas. Incluso música para outra xente, que tamén hai xente que fai iso. Non sei se iso é unha parte do... Claro. Songwriter para tal. Non che escoito. Sí, creo que se me desconectou o micro por agora vai. Non sei se afectou a grabación, pero bueno, se afectou, perdonade. Debe afectar, creo que foi... Non me escoitas? Sí, pero cortouse un par de veces máis, pero bueno, parece que agora vai ben. Vale, bueno, isto é unha señal. É unha señal. Unha señal. Bueno, pois nada, moitas gracias. Isto foi Entre Dúas Terras, Between Two Lands. Hai que poñer título. Hostia, verdad. Debate tenso. Bueno, sí, pero é demasiado obvio. O sea, porque básicamente, claro, o sea, propiedad intelectual, tensión. Ramoncín, de que vas? No. Pues gústame un pouco, Pois búscalle unha volta aí. Que claro. Mira, vaya, vamos a deixar Ramoncín de que vas. En serio? Sí, por que non? Por que non? Sí. Bueno, como que Sí, é que non se me ocurre nada, fíxeme gracia. Vale, Ramoncín de que vas. Pois eso foi. Hasta moi ben, pois sí, hasta a próxima. Foi un placer debatir contigo, sanamente. Foi un placer e creo que para quen si non tanto porque está tosendo. Pobre, ves, é outra señal máis. Veñalo. Chao a todos. Bueno, xente, gracias a todos por escoitarnos. Carlos.